que tal, señoras e señores? Son as 6:27 da tarde. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato da Televisión de Galicia, como cada tarde estamos cociñando en directo. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, non vos preocupedes, Trades no Instagram, @voltascoprato, e aí tedes penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, e que ademais cociñan dúas persoas que veñen con vos ánimos esta semana. Non sei por que, sei que lles pasou, así que recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato e Begoña Vázquez. Adiante! Bueno, antes de nada, vou dicir que é unha semana especial no noso programa, porque sí, Sempre especial, sei que o estaban esperando na casa, Xulio. Okay. Sei que a xente na casa estaba dicindo a ver cando no Voltas co Prato fan un sorteo. Ah, Pois este mércores, é que me acaban de dicir, no, este mércores, perdón, este mércores, non pasa nada. Bueno, pasado Podía ser o mañá. venres. Pasado mañá. O venres ou o mércores, que máis dá? Pasado mañá. Pasado mañá o mércores vai haber un sorteo. O máis. e que vamos sortear? É que, espera, voulle facer caso á directora. O máis grande. O mellor sorteo. Moitos kilos, atención, de carne. Non digo nada. Non digo nada. E non son eu en peso, No. Xa dixeches bastante, home. Non son eu, non son eu. Bueno, que, como estades? Moi ben, Pois, Sí. Ahora contentos. deseando que chegue o miércoles. Ahora xa, verdad, quero sorteo, sí, sí. Eu tamén. Non vamos a ver nada máis desa Nada, carne? de momento non. Non. Hasta o mércores nada. Na, di a directora que está prohibido. Bueno, temos unha... Non perdan, No, non perda. Temos unha super proposta de altura, proposta moi universal, diría eu. Proposta moi universal que nos trae Lola de Brión. Eu son Lola de Brión. Hoxe vamos a falar dun guiso de salchichas con moitas mesturanzas. Unha pataquiña, unhas salchichas cortadas e despois, frío, unha ceboliña, 2 dentiños de allo con aceite de oliva. E todo eso vai pa pota. Tamén lle poño un cachiño de panceta, moi finiño. E tamén lle boto un chouriciño, unha folliña de néboda. O guiso sabe tan ricos. Os cociñeiros, se me queren dar unha receta de chourizos diferentes das que sei eu, un bico para a miña familia, por meus fillos netos e bisnetos e para as miñas amigas. Vamos montar uma empresa de chouriça. Que mal coordinados. Joder. Para conservar o produto e exportar. Non che peso. Vai. Parece moi bunaco destes. Non te daba collido. Ves por que non valo eu? Non vale. Vamos dar un aplauso a Lola de Brión, que vai estar connosco no Voltas co Prato, que trae algo maravilloso, porque realmente falaba de chourizos, de salchichas, e o embutido, Tociño entrefebrado. e de touciño entre... Como é? Con freba. Touciño con freba. Touciño entrefebrado. É curioso porque o embutido é algo moi universal. Home, Non, madre moi de mía. todo o mundo, moi de todo o Sí. mundo. Salchicha, por exemplo, moi coñecida no norte e centro de Europa, o chourizo un pouquiño máis aquí. Sí. Xulio Mato, que vas facer? Pois, un guixiño de salchichas. Bueno, de salchicha fresca, Sí. De carnicería. Destas, das rosas, que decíamos Aí de está. nenos. A ti que che gustan as de mosa ou as rosas? Pois as rosas, vamos. Da rosa. As rosas. Ti eres da boa. Da boa que é as de sal de Praga, que lle botan sal de Praga. Ah, sí? Sí, e o rosa é pola sal de Praga, é polo colorante que utilizan, o sea, o conservante que utilizan. Moi ben. Porque é unha carne moi delicada, porque é carne picada, xa sabemos que a carne picada é moi delicada, entón hai que botar un conservante. Entón vai ser, atención, un estufado de salchicha. Moito máis saludables que as de bolsa, Si son todos salud, a verdad. Que as de bolsa. Sí. É máis a non a leitúa, pero... Vale. Bueno, pois vai ser un estufado de salchichas o que vai facer Xulio Mato. Sorprendente, porque un estufado de salchichas... Pero é moi rico, xa verás, Sí, sorprende. eu fíome. Tan sorprendente que sorprende. Fíome de ti, pouco, pero fíome de ti. E Begoña? Pois eu vou facer un pasteliño así, son anchos culans de chocolate. Sí, claro, eso debe ser... Pois este vai ser de chourizo a queixo, de Arzúa. Así que imagínate, é con patata, eso xa non pode haber máis Pero país aí escoita, dentro. os- Un pastel pequeno, está todo Espera. para ir metido. Atención, Galicia, porque isto ten tela, atención. Resulta que Begoña vai facer algo que normalmente é unha sobremesa, o culán, que é isto que leva chocolate, ábrelo a metade, cae así todo o chocolate. Nós vamos facer con queixo de Arzúa, chourizo, e por vamos facer unha salsiña de puerro. Xa verás que rico lle queda. Buah. Eu casi me paso pa aí. Xa. Está moi motivada, Begoña, Sí. Bueno, pois temos estufado e temos culán de salchicha e queixo no Voltas co Prato. Hoxe cociñamos, imos con Begoña Vázquez, veña, a ver. O culán é de chourizo, non de salchicha. Perdón. Mire, vamos a empezar ver. a derreter un pouquiño de manteiga. Pensei que era queixo, Xa estaba Aí vai. mirando eu de ti, Ok, este pa fora. queixo. Aí
aí. Dalle. Doulle. Que este é moi pequeniño e canta rapidísimo. Sí, derrete rápido, Mira, a masa destes pasteliños é super sinxela. Ajá. Vale. Que leva? Pataca, para empezar, fariña, ovos e esa manteiga que estamos derretendo, vale? Vale. Depois un pouquiño de sal e un pouquiño de pementa que Moi vamos a ben. engadir. Vale, entón, que vamos a facer? A patata eu vexo que está cocida. A pataca xa está cocida, Vale. claro. Entón, que facemos? Machucala. Mira, unha pataca blanquiña vai nos moi ben tamén para isto, vale? Pero unha pataca, esta, por exemplo, unha pataca que nos sobra cocida, podémola usar para facer isto, Vale. vale? E si, en vez de tirala ou darlle as galiñas, pois podémola aproveitar. Vale. Bueno, hoxe non sei se podemos abrir o consultorio. Estás algo que contar? O de Begoña non é coña? Non é coña. Dicho Begoña. Ah, non é coña, dicho Begoña. Por non sei, que quer que che conte? Non sei. Que tal che foi o fin de semana? Pois o fin de semana foi moi ben, fixen unha matanza. Oh! Sí, E non sí, nos sí. invitaches. Invitei por varias veces, pero non quixeste vir. Bueno, non quixemos ir, non quixemos traballar, que é distinto. Isto non está cantando moito, Begoña? Xa está. Mire. Un pouquiño máis. Non, parouse. Dalle aí. Dalle Parouse. un pouquiño máis. Aí está. É que esta só lle fai caso a un dedo. Ao teu. Agora mesmo Bueno, sí. a xente da casa que nos chame, 664-483419, teléfono da Voltas co Prato que tedes que chamar e contarnos se cociñades intú con chourizo, Con sí, chourizo seguro. seguramente. E con salchicha Con tamén. salchichas sí, pero fan salchichas ou cociñan con salchichas, é moi distinto. Pois mira, teñen que probar a cociñar con salchichas, teñen que probar a facer salchichas, hai que probar a facer de todo. Pois xa sabedes, chamades Eso a está a Voltas co cociña. Prato, contádeo e ademais recordade que repartimos 50 euros dunha vez. E 50 da outra. Moi ben, vache atenta. E non é coña, porque cho di, Mira, quen cho di? Begoña. Isto non vamos canta, engadir. Begoña. Vamos a engadir Non dos vai, ovos. este cazo non vai aquí. Ahora sí. Ahora vai, Ahora vai, sí, ahora que sí, ahora vai. Deixo aí. Dous ovos, pataca Dous cocida ovos a esmagada. pataca, sobre medio kilo, vale? Vale. Entón, vamos a facer así, vamos a envolver ben. Ahora vamos a engadir fariña, Ajá. vale? Isto vai ser un Para pastel. medio kilo, sobre uns 150 gramos. Estades vendo aí, vai ser un pastel. Vale. Exactamente. Isto xa vai ferver mínimo. Ahora vamos botando. A ver se non se derrete. Vamos a facer un pastel pequeniño, vale? Uns pastelciños pequeniños. Neste caso, como teño 3 moldes, van ser 3. Claro, todo depende tamén do molde que teñas. Claro, no, neste caso é mellor que sea neste molde, porque son teria que ser moito máis calor, A ver. seguramente que se nos tostaba. A ver, os entendes? moldes, hai que dicir que os moldes parece que non, pero son de 3 tamaños distintos. Porque son de meter un dentro... Ah, no, este non, pero este sí. Ves? Sí, pero eso non pasa Non nada. pasa nada, non pasa nada. Dese O peque- tamaño, o que non poden ser é así. Vale, o Mato a cabeza. O pequeno para ti, o grande para mí. Bueno, ten aquí estes 3 moldes que é onde vai meter Sí. esa pataca. Mais Esta ese pataca, chourizo. mira, Mima, xa está. Isto, cuidado, Xa Begoña. está, ven para cá. Toma. Listo, ahora isto xa está, engadimos yo aquí. Vale. Para que nos dé esa parte láctea aí no pastelciño. Vamos a Ovo, cortar. pataca, manteiga, farina. Exacto. Ben, Aí vamos, aí con un pouquiño de pementa, ¿Sí? sal. Isto ao gusto sempre, como queiras. Isto podese probar, podelo probar sin problema, porque Así cando está mesturado. está todo cociñado. Entón próbalo, se che está ben de sal, xa está listo, sabes? O sea que para probar o punto está ben. Claro, non ten problema ningún. Vale. Entonces eu vou seguir agora machacando. E vale preparando. E Vale, vou pois vou te preparando. deixar aquí, Moi ben. Machacando a masa, sí, porque eu hoxe viño con ganas tamén de falar con Xulio, a ver que me di. Sí, a ver. Que me dirá? Vamos con Xulio Mato, a ver que... Oh! Tómalo! Dámelo. É que estive antes con Lito de Panorama e que estuve entrazando con él. Sí, Ya estuve entrazando con él. xa pactaste, podrán. Sí, díxome gracias, pero non. Díxome... Non me extraña No, tampouco. xa te vin algún día que outro no a voltas co prato e non. Sí, é seguidor tamén. No, perdón. Sí, é moi... Sí, que non é seguidor, non. Home, tamén é verdade. Que va a pregunta. Que pregunta a é esa? pregunta. Estufado de salchicha, Bueno, don Xulio estofado de Mato. salchichas. Mira, as salchichas, como ves, xa as pasei aquí pola tixola. Ah, vale. Dúas noces de manteiga, vale? Desfacémola e doramos un poquinho as salchichas. Xa dicía eu que me cheiraba un pouco a manteiga, o sea, Claro, estarás queda facendo na manteiga. Na manteiga. E agora teño aquí dúas ceboliñas moradas, vale? Vale. Claro, vamos, que xa se van facendo co saboriño que deixou aí Hola, que a ben, salchicha, claro. vale? E aquí o que temos, mira, vamos a botar 3 ramiñas de tomiño, vale? Fresco, Vale, entón fácil. Primeiro marcamos un pouquiño a salchicha. Eso non? é, eso é. E agora vamos facendo aí. Reservamos a salchicha. Eso, e Na vamos manteiga facendo... facemos as cebolas e aromatizamos. Eso, e aromatizamos con un poquinho de tomiño, un poquinho de, perdón. Un como poquinho recende xa o se recende, tomiño. verdad? Sí, moitísimo. Oh, mira, e aí vamos a botar unhos champiñós.
Que pasa? Que ainda por riba, sabes que pasa? Que a manteiga xa, sí que é verdad que nós cociñamos prácticamente todo con aceite, non como o Claro. francés ou tal, pero a manteiga A ver, dalle nós- sempre un sabor. Nós temos toque. un produto 10 como é o aceite de oliva, vale? Sí, sí, sí. Pero non quere decir que a vez manteiga, en cando. de vez en cando, un homenaxe de manteiga, Sí. non lle nada mal, vale? Díbolo un home que nunca cociña con manteiga. Poucas veces, Poucas veces cociña Poucas con veces. manteiga. Está. Vale, mira, lle entón gustará. agora vamos a saltear un poquinho aquí isto tamén, vale? E vamos a ir co resto dos ingredientes. Mira, só nos falta por trocear aquí uns tomatiños que lle vamos botar aquí tamén, mollar con viño blanco e con caldo, e que se va facendo chup, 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 Pouco a pouco. e despois engadiremos aí as salchichas. Pois pedíanos ideas a nosa convidada Lola de Brión, así que chegou o momento de que veña por aquí e que nos diga se lle parece ben cociñar con manteiga ou non. Seguro que ben. Vamos pedir un fortísimo aplauso que nos acompañe Lola de Brión, un aplauso para ela. Hola, Lola. Hola, Ven por aquí, arrímate adiante. Arrímate, que traes? Hola, Lola. Que traes? as negras, cofrecín. Ay, as negras con Dixo que se iba a traer, sí, señor. Hola. Eso que é para nós? Bueno, isto é para as comidas. É pasco caro, pero, bueno, neste caso non lle vamos a botar, Bueno, vamos a pero agarrar. ofrecina. Vale, vale, E vale. teñen un olor moi bo, as Vale, vale. castañas. A ver. Mira, mira como arretende. Hola, que chulas. E onde se sacan? Onde as hai? Estas hai nos valos. Ah, nos valos por aí adiante. En algúns, non en todos, porque non se dan nin na leira nin no xardín. Ah, vale, nos valos por aí van saindo, non? Se iban salindo entre as pedras, tiras por elas, rompelas. E que cociñas con elas? A que lle botas? Bueno, isto botaselle as castañas, Oh, esa gusta máis castañas, As castañas para cocerlas, entendo, non? unha ramiña, e cos anises e co loureira e iso. Despois, para as carnes rojas, Sí. para o pescado azul tamén. E teño unha pregunta. E para un guiso como o de Xulio? Botaría? Sí, era de feito, bótallo, ti bótallo, verdad? Unha folliña sola. Unha folliña? Sí, porque No. son fuertes, eh? Claro, Sí. ia dicir eu. Claro. Non sei se ser mala Eso botarlle tiene unha que- folla a ver se lle destrajo ou No, non o prato. no, no, porque Pero neste mira, caso non lle vamos botar, eu non? teño que botar non máis se- cousas. Non se destraja. Non se destraja? Non, pero nada. O que Vale, se- vale, vale. Ustedes son os que mandan. Vale, pois guardámoslas, vale, para cociñar con elas. Vamos. Bueno, guardar, Deixas- vale. Deixas por aí Vou deixar para aquí da cociñar miña con mano. Mais elas. ben para que as conozades. E para conocelas é E moitísimo habémolas usar, eh? Moitas Habémolas usar, gracias. palabra, que vamos a usar. Palabra. Bueno, mira, Contalle, Xulio. teño un poquinho, unha ceboliña, bueno, marquei unhas salchichas, vale? Doreinas Vale, un pouquiño e retireinas. Despois aquí temos a cebola roja, un pouquiño de champiñón e os tomatiños. E os tomatiños. Vale? E un pouquiño de tomiño. E agora, para matizar, vamos a botar un pouquiño de vinagre dese balsámico, vale? Ah, Vale, vale. E un pouquiño de azúcar moreno. o azúcar. Sí, vamos a facer un pequeno unha especie de carameliño e despois isto vamos a mollar con viño tinto e caldo. E vamos a ter un guiso super diferente e super especial, Ten moi boa pinta, ou non? Xa se come así, solamente co olor. Ah, o olor xa... No, pensei que ibas decir, no, sabes? No, No, vale, xa vale. o olor xa... Vale, pois vemos que o estufado de Xulio de salchicha fresca vai marchando bastante ben. Lola, vouche pedir que veñas comigo Sí, sí. e vamos ver o que fai Begoña Vázquez. A ver, Hola, Begoña. Lola, Hola. que tal? Arrímate aquí, Benvida. arrímate aquí. Hola. Pois mira, eu vou facer uns pasteles pequeniños e aquí nestes moldes. Entón, o que vou facer? Fixen esta masa de pataca, un pouco de ovo, un pouco de fariña e Manteiga. un pouco de manteiga. E pois o que vou facer é vou rechear e no centro voulle meter un pouquiño de queixo e un pouquiño de chourizo. E pois para rematalo voulle facer unha salsiña de puerro, que a mí encanta o puerro. E agora Puerro, está a mí nas tamén, hortas a mí tamén. de maravilla. Pastéis de chourizo e queixo, Exactamente. Pastéis de chourizo e queixo. Mira, vamos a empezar con... E puerro... E puerro, salsiña aí co allo porro, moi ben. Mira, xa teño aquí esta pasta feita, verdad? Entón, que vas Entón, o facer que ahora? facemos é agora enrencher estes pasteliños así. Pouquiño a pouco, ten cuidado, ten conta deso, eh? Ten conta deso, claro, que é o meu traballo. ten Home, conta. estás aí, Ahora- estás a visual. Sí, sí. Entón, o que Eu facemos? quería preguntar a Lola se che gustan os pastéis que está facendo Begoña, porque puxeches cara un pouco de... No, porque non corvin, así. Xa, Entonces, é unha sorpresa, pero... Xa verás como che gustan, Lola. Xa verás que ricos bueno, entón están. é cara un pouco de circunstancia. Además, se che de- sobra Penso- pataca cocida, Penso eu que... se che sobra pataca cocida, está unha maravilla. Que van a estar ben. Home, máis lle vale que estén ben, senón non jana, Pero bueno, con chourizo e queixo, que non queda ben con chourizo Home, e con queixo? chourizo e queixo. Eso queda todo ben. E ao final non, é pasta de pataca. Claro. É pasta de pataca, chourizo e queixo, así que ten... Mira, agora vamos a engadir. Ten boa pinta. Temos aí que o queixo.
Vamos a engadir chourizo así no medio. Ves que fixen isto no medio? Un volcanciño aí. Vou no meter. E agora vou poñer un trociño de queixo. Mentre llevas botando queixo, Lola, tesme que dicir cal das dúas receitas crees ti que, pois, claro, bótate un poquinho, vale, bótate un poquinho. Estar máis. Aí. Aí meterme nun apuro. Por non me digas nin como, ya pénsalo ali. Non me meter nun apuro. Vale, non te meto ningún apuro, non te meto ningún apuro. Isto está todo, Vale, moi vamos. rico. Vamos a pedir entón a Lola de Brión que se sente ali na cadeira dos sufridores, despois chamámoste, vale? Un aplauso para Lola de Brión que está connosco na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Creo que Begoña, teño idea de que Begoña quer ir ao forno, pois pasar un pouquiño a súa pataquiña, non? É máis... Sí, pero teño que rechear os tres. Así que, se querelle contar algo a Galicia, porlle contar algo a Galicia e por xa vou ao forno. Claro, queres que yo conte? Sí. Perfecto, pois contámoslle cousiñas a Galicia porque embutir carne forma parte da nosa historia universal, sí? Levamos miles de anos mellorando a nosa técnica primeiro por necesidade e a verdade é que agora por gusto. Os primeiros intentos datan de hai 4.000 anos, cando empezamos a utilizar o sal. E xa logo pois fomos probando con diferentes aderezos e carnes, ata que aquí e colá fomos decidindo as que serían as nosas receitas favoritas. No norte de Europa son famosas as salchichas, tradicionalmente en fresco, porque ali, entre o frío e a humidade, curar ou afumar non era a mellor opción, é así. Moitas das súas invencións son famosas no mundo inteiro e non lles faltan fans ás Frankfurt ou a calquera das, direino ben, Bratwurst, mesmo as hai brancas, é así. Facedeme caso e dadelle unha oportunidade. As vosas salchichas son como os nosos chourizos, mentras sexan de calidade, sempre son boa idea. Probade as nosas propostas e se queredes falar, como sempre, estamos en donde? En @voltascoprato. Sí, nos poñen tamén estas recetiñas por si hai moita xente que non nos está pillando en directo na televisión. Begoña quería ir ao forno. Xa estou lista, mire, xa teño aquí os tres cheos. Mira, fixen primeiro unha base de pataca, depois metiño o queixiño dentro e o chourizo, e agora volvinlle a facer outra basiña de... Isto non se che vai pejar. Está ben, teño eu, Tino. Entonces, puxen depois un pouquiño de pataca, ves? Sí, tapando. Por encima máis, tapando, e agora xa poden ir ao forno. Moi ben, canto tempo ao forno? Temperatura? Pois mira, uns 200 grados a uns 20 minutos, máis ou menos. 200 grados, 20 minutos. 20 minutos, aí van. Entón igual precisas un pouco de... Necesito maxia da túa. Maxia televisiva, sí. Exacto. Escoita, agora teste que poñer co aderezo. Co aderezo, acompañamento. co acompañamento, mira, salsa de allo porro. Moi sinxela. Que vai ser unha salsa de allo porro. Moi sinxela de facer, sí. Temos ves que xa está douradiño, que xa se empeza a dourar. Sí. Agora, engadimos, botelle un poquinho de pimenta e un poquinho de sal sempre, para que me sofría máis rápido, vale? Para que se me vaya deshidratando un poquinho máis rápido. E agora o que vamos a engadir é un poquinho de nata. Aí. Vamos a deixar cociñar. E vamos a engadir, depois ratificámola, triturámola. Témolo listo. Pois pregunta de concurso. De que é a salsa de Begoña Vázquez? De allo porro. Arrímate adiante. Allo porro. De que? Allo porro. 664-483-419. De que é a salsa de Begoña? Allo porro. Mira, deixamos aquí a Begoña. Imos con Xulio. Allo porro! Toma máis música. Dame. Da salchicha. Fixade por mí. Mira. Mira. Quero que se vexa como a consistencia que vai collendo o caldiño. Mira, estáse vendo, aparte de que temos aquí fume, Sí. e o fume pódelo lir, pódelo desfrutar. Pero mira, que cor. Teño que dicir unha cousa, Xulio. Botache de tomiño, Sí. e nótase unha Notase pasada. un montón, sí. Unha pasada. E tiña tres ramiñas pequenas, Oh, que rico, que E mira, que Mira. é o que mellor acompaña unhas salchichas? Unhas patacas. Pois unhas patacas De fritas. toda a vida. Pois unhas patacas De toda a fritas. vida, unhas patacas Estamos fritas. facendo finiñas, podemos facer como queiramos, para que se nos fagan no momento, vale? Ajá. Que non haxa trampa. E o que che digo, mira, o que fixen aí foi botelle o viño tinto, perdón. Sí. E unha vez que se lle foi o alcohol, botámoslle 200 ml de caldo, un caldo que teñamos na casa, vale? Aquí. Pode ser de verduras, pode ser de ave, como neste caso. E isto simplemente o que faz é E agora deixalo. simplemente engadimos as salchichas outra vez e deixamos que cozan. Así se van cociñando e que reduza hasta que teñamos unha salsiña un poquinho ligada. Oh, espectacular, na vida vira ¿No? unha salchicha así. Pois No. é unha pasada, Moi ben, unha Isto é estofada unha de maravilla, salchichas. Isto é unha maravilla, unha maneira diferente de comer salchichas que non sabes, salimos do convencional dun perrito, un Sí, calciño quente. ou das salchichas simplemente con ovos, non? Ou Eso é. patacas. Unha pregunta que che quería facer eu. Bueno, sobre todo recordarlle a xente que ti primeiro as salchichas pasáchelas. Marqueinas, marcáchelas, doreinas. E despois te veche E que despois estarlas facendo aquí, non? Claro, unha vez que Vale, tiñamos todas as a lista,
Xa lle botamos as salchichas de novo. Teño que responder a... Pois atende que... Queres saudar ti ou non? Sí. Sí. Hola, Mari Carmen. Sin mirar, ves? Sí, a ver. Boa tarde. Hola, Mari Carmen. Mari Carmen, tens que baixar un poquinho a tele. Boa tarde. Boa Mari tarde. Carmen, baixa o volumen á tele, senón non nos vas a escoitar. Tens que escoitar polo teléfono. Mari Carmen está ao seu. Está baixando o sonido da Vale, tele. nós vamos facer a pregunta a Mari Carmen, a ver se a sabe. Mari Carmen, de ver. Sí, ahora. Aí, Mari Carmen. De que é a salsa de Begoña Vázquez? A de Begoña. Sí. Chourizo, queixo, pasta de patatas. A Allo porro. salsa. Pero a salsa. Esa de- E allo porro. Moi Muy ben, bien, vale, muy bien. moi ben. Mari Carmen estaba atentísima, Sí. Sabía o programa. sí. Sabía Sí, o Todos programa. os sí, días. me gusta. Todos os días. Teño que ir aí un día a facer pola miña receta. Cando Pues sí. queires, Mari Carmen. Cando queires. Moitas gracias. Que máis queremos nós, que Claro, veñas? xa sabes que nós convidamos a todo o mundo e, por suposto, ti, si ves o programa todos os días, tens que vir aquí. Todos os días teño recetas de Brasil e de Suiza. Pois mira. Pois, do Brasil ainda non fixamos ninguna, creo, No. De Pois. Suiza sí, pero do Brasil non, Pero de Suiza volvemos a facer. Se ves Bueno, ti, pois. facemos outra vez. Que máis dá? Pois ti vente un día, Vale. ti pactamos un día e ves un día, vale? Vale, moitas gracias polo Veña. vosso programa. Nada. Padre moi ben. Veña, Gracias a ti, un gracias. bico. Un bico para todos. Chao, e parabéns. Chao, Chao, parabéns, un abrazo. bico. Chao. Que graciosa. Sí. Que graciosa. Mira, ves que como vai espesando, xa casi está, e a pataca xa temos ten aquí tamén a tope. unha pinta, un aspecto. Teño a sensación de que as salchichas foron encollendo e engordando. No, cando as marcas Sabes, perden un como- poquinho de grasa, pero E, ahora pois, o cocelas hinchan. Hinchan, sí, como que se... E collen todo o sabor do guisiño que temos aí. Queres Hola. probar o guiso? O guiso paga a pena probarlo, Sí, pero dame un poquinho de, así de... Aí. Cuidado que Un queima, poquinho, eh. claro. Non te queimes. A ver, déjame aquí. Cuidado. Pon a probar, vale. Atención, Galicia. A ver se é verdade que está bo. Basta. Oh, está dulzón, está moi rico. Claro, porque ten o azúcar que lle dá o toquiño así tal, e o vinagre tamén lle axuda o balsámico, verdad? Sí, está moi rico. Moi ben, voulle dar os parabéns a Xulio, que non sirva de precedente, pero felicidades, Xulio. Un aplauso para ti. Moitas gracias. Un aplauso. Vamos con Begoña, veña. A ver, Vázquez, Que che pasa? como estás? Moi ben. Salsa de allo porro. Salsa de allo porro, mira que ben que quedou, eh? Botáchelle allo porro, deixaste que se fixera na Mira. tixola. Botáchelle nata, triturar. Súper sinxelo, Ya está. súper rápido. Próbalo hoxe ou que? Queres? Bueno, estades Home, moi non faz o xenerosos feo, hoxe. Sí, é verdad que sí. Estades xenerosos. Toma, dalle aí. Van. Provei de Xulio, terei que probar o teu. vou. Home, senón, Non. menudo feo me faz. Non te arrimes tanto que ainda queima. Non seas mexericas, home. Ahora arrímate outra vez, veña, va. Vale, está bo. Sí, está bo. Me dixo moi convencido. Está bo, sí. Hai que recoñecer. Hai que recoñecer que saben cociñar. A mí fastídieme, pero é verdad, saben cociñar. Imos falar con Lola, imos falar co público da Voltas co Prato. Veña, arrancamos, Palo. Vou levar isto por si acaso. Un aplauso. Aplausos. Vamos. Estamos aquí intentando animar a tarde, verdad? Sí, Que tal, como estás? ben, moi Ben. contenta de estar aquí con todos vos, con toda esta xente. Dixéronme que tiñas netos, bisnetos, que cociñabas Sí. moitísimo. Bueno, moitísimo non, pero bueno, un pouco sí. A canta xente lle darías ti de comer solo na casa? A moitas persoas. E as que non están xa aquí tamén. Xa. E outras que viñeron de fora e comeron tamén. E protestou alguén? No, Pois xa está. todo o mundo comía e... Claro, e repetía. Claro. Donde é unha boa O máis cociñeira? malo era que había que estar e capota o lume seguido máis que a sartén, Ves? máis con todo. Ves? E Traballadora. os dedos, e- Traballadora, tamén na casa, sí. Bueno, pois mira, quedanche un par de minutiños Vale. para que neste caso cociñen para ti. Bueno, Vale. Pois iso está ben. Eso está moi ben. Vamos a dar un aplauso a Lola e imos ao forno de Begoña. Veña, aplauso para ela. Ai, Lola, espera. Lola, che veo. No, la podes vir, home, podes vir. Vente. Vente comigo. Como Vente dixe, comigo, vente. vamos. Vamos alá. Vente comigo. Vamos a vir. Xa vi. A ver, Aí está. ponte por aí para diante, Lola. Mirade. A ver como quedou eso. A ver como quedou. Vámonos Vámonos sacar. Isto queima un pouco, eh? Sí. Non me quero queimar. Hai que ter un pouco de tino, non? Cos Sí, pasteliños de chourizo siempre. e de queixo. Porque cando abra, en teoría, Tiña que caer. ten que caer un pouquiño así o queixo malo chourizo.
A ver, carai, queima, Cuidado cos dedos. Queima, queima. ¡Hola! Aí está. ¡Qué chulo! E agora, Chourizo, Vámolle queixo. meter un corte. Atención, aí vai o Aí vou. corte. Aí vai o corte de Begoña. Aí vai o corte. pois está un pouquiño sólido. Que bonito. Aí A vai. ver, mira un pouquiño. Vamos a ver si se pode ver. Aí está. Aí. Bueno. Mira o chourizo todo por dentro. Mira, Este máis mira, pequeniño, mira. vamos a abrir este tamén. Moi ben, moi ben. Moi ben, Begoña. Quedou ben, quedou ben. Sí, home, non te podes Como queixar, non? vai quedar? Agora voulle botar a salsiña. Salsiña dallo porro Aí por vai. riba, non? Sí. Así. Guau. Increíble. Vamos a dar un aplauso a Begoña Vázquez, que o merece, que acaba de facer un culán de queixo chourizo con salsa de allo porro, eh? A ver que está abrindo. Vai, vai. Este, dalle a volta, que se vexa na casa, dalle a volta, Begoña. Aí, quieta, mira. Ahí está. Qué maravilla. Al saber le Muy llaman bien, suerte. O saber chamanlle sorte, Diego. Claro, al saber le llaman Moi ben, suerte. imos ver o de Xulio Mato mentre Begoña baña aí coan allo porro por seu culán. Veña, arrímate aí a Xulio. A ver, don Pois eu xa Xulio. estou tamén emplatando, Mira, atención ao que ten aquí mira, Xulio. mira que boa pinta. Madre mía. Mira, vou traer para aquí. Mira. Mira que guisiño, que salsiña, que Sácame isto de aquí, pintaza para que se ten. vexe ben na casa. Sácame isto de aquí. Pero eso ten que saber Sí, tamén, pero que quero bonito. que se vexe o prato. Que Mira, bonito, o bonito é aquelo. Madre E agora vamos a mía. acompañar dunhas pataquiñas fritas ou Hola. a mí gusta moito cocidas tamén, pero Sí, pero moi para ben. isto sírvenos Eu calquera como tipo moi de ben. eu como moito cocido. ou un poquinho de arroz, calquera cousa nos sirve para acompañar. Mira que Dios mío. Ai, un fortísimo aplauso para don Xulio Mato tamén. Que crack. Dios Eh, mío, que facedes? E imos facer unha pregunta de concurso Xulio Mato e repartir A ver. 50 euros. Pois veña. Vale. De que é o estufado de Xulio Mato? de salchicha fresca. É moi fácil, É fácil. Isto non se será Ti, 30 euros. Lola, ti sábelo, se che preguntara eu de que é o estufado de Xulio Mato, que dirías? É salchicha fresca. 664 48 349, chamade, temos 50 euriños en xogo e chegou o momento de probar. Veña, Vamos. imos para lá, ven por aquí, Lola. Imos comer, non voltas comprar. Isto é o Pase, que por favor. máis... Este é o que máis se vai emocionada. O máis perjudicado. Ponte aí. No, isto é o mellor. Non é o máis perjudicado. Isto é o Hai que mellor. botar un pouco de pimentón. Isto é o mellor. Ala, Madre, mira. madre mía. Madre mía, mira, Isto non mira. se sabe ningún que sabe Hola, que escoller. guai lle quedou, eh? Quedoulle moi guai co Sí, sí. pimento doce por riba, moi ben, moi ben. Chulo, Ben, Begoña. chulo. Bueno, pois cando queiras, Lola, adiante, tens que probar os dous pratos. Así que aí estades vendo de Begoña e tamén ese estufado de don Xulio Mato, recordade, de... Eso. Imos á cidade das Burgas. Rosi, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Como estás? Muy bien, ¿Estás mirando ben? esos platos ricos. Sí, a verdade é que teñen moi Unha boa pinta. pasada, nin como a ti, comerlos, facer non, pero comer, Así me gusta, así me gusta. Ti eres boa xente, eres xente que merece a pena. debo dente, debo dente. Que eres máis, de chourizo ou de salchicha? A ver, eu salchicha, que estoy a comer, cómense, pero son máis de chourizo, pero Xa, bueno. xa. Bueno, non pasa nada, cada un ten o gusto que ten. Imos alá, por 50 euriños. De que é o estufado de Xulio Mato? Que difícil. Salchicha fresca. Moi ben! 50 euros que van para Rosi de Ourense. Rosi, un bico moi grande, vale? Moitas gracias, outro para vos. Nada, chao. Chao. Hasta loguiño. É hora que vou facer. Ai! Agora Non que sei vou que facer? vou facer, porque Pois, metedes de a Brión... xente en apuros e despois... Xa, pois Lola, mira, a vida é así. A vida é dura como o cañoto de verdura. Así que Lola de Brión, despois de probar os dous pedazos pratos, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Salchicha ou chourizo? Ai. Ai, que pena, eu sinto. Pero... Don Xulio Mato, aí está, co seu estufado de salchicha. Vamos montar. Bueno, señoras, señores, Sinto nos moito, marchamos, miña queden nena, coa pero- actualidade Cora Galega. Vémonos mañán, Sí, máis sí, chourizos, sí. máis salchichas, máis comida, de todo aquí, no Voltas co Prato, da Televisión de Galicia. Chao. Para eu despachar. Vamos montar uma empresa de chouriça. Eu dou a tripa, tu dás a xixa para conservar.